A Deputación e a Asociación de Mulleres Empresarias da provincia de Lugo achegaron as xornadas Feminino Rural Evolución a Fonsagrada. O deputado de Recursos Hostibles, Roberto Fernández Rico, compartiu un almorzo de traballo con empresarias e emprendedoras da zona da montaña para coñecer de primeira man as súas experiencias e proxectos de negocio. A institución provincial financia íntegramente as xornadas cun orzamento de 40.000 euros. Unha vez rematada esta primeira fase de contacto, terá lugar a selección de 35 empresarias e emprendedoras, cinco por cada comarca da provincia, que recibirán unha formación e un asesoramento personalizados para mellorar ou por en marcha as súas empresas.